Para finalizar, creamos a última diapositiva coas características e animacións que desexamos. Agora sí, se non o fixemos antes, gardamos a nosa creación na carpeta que queiramos. Búscala para comprobar que está ben e visualicémola unha vez máis ou as que desexamos. Sempre se atopa algún erro, pero non hai problema. Volvemos atrás e rectificamos ou engadimos o que sexa necesario. Cando estemos satisfeitos co resultado, remataríamos a nosa cápsula do tempo.